O inicio das obras de construción do novo vial que unirá Lousame na zona de Portobravo coa vía de altas prestacións Brión-Noia está a levantar unha certa polémica. Segundo o Grupo Municipal Socialista nesta localidade, a actuación non suporá beneficio algún para os veciños do municipio, todo o contrario, xa que unha vez rematada deberá asumir o tráfico pesado procedente do vial que une Boiro e Noia. A diferencia que temos aquí van ser 2 minutos que nos vamos a forrar para chegar ao enlace co corredor. Ademais, que a particularidade que esta actuación, en principio, isto leva xa desde o 2010, que foi presentada polo anterior alcalde, era para ir a Brandia, o lugar de Brandia. Eso era o enlace que nos íbamos a ter desde Lousame co corredor. Bueno, pois, de Brandia, pois trasladaron aquí, e a señora alcaldesa sigue dicindo que isto é o enlace de Portobravo e que nos vai beneficiar aos de Lousame. Nós seguimos dicindo que non nos engañe máis. Ten un tráfico pesado bastante grande e na ponte que temos a poucos metros, a 20 metros, nesa ponte non colle un camión con un coche. Hai que pararse. O sea, que está facendo? Está incrementando o tráfico para unha vía que xa ahora mismo se ve insuficiente. Isto non é a solución que nunca nos planteamos. Dende o Partido Socialista sempre pensamos que esta non era unha solución viable para esta vía. Había outras alternativas, hai outras alternativas, non esta. Os socialistas tamén denuncian a realización dunha nova actuación de rebacheo, sufragada con fondos municipais, na estrada de Serbia a Fontefría. Un gasto, segundo os socialistas, innecesario, cando está prevista a súa mellora integral a través do Plan Único da Deputación da Coruña. Estamos xa ca enésima actuación que se está facendo nela. A semana pasada fíxose unha actuación, un rebacheo, xa será o 7º, 8º que se leva en 3 anos, e habendo un proxecto presentado na Diputación, no cual se aprobou no Plan Único a semana pasada, pois por importe de 165.000 euros para facer aglomerado nesa carretera. Bueno.